comunidade con maior índice de supervivencia por infarto. Que vos son os do goberno galego, que somos tan vos que hasta isto facemos ben. E a seguinte nova é: o Concello de Vigo coloca un dinosaurio nunha rotonda só durante unhas horas. Claro, os outros son un desastre, é verdade que ese tío é un desastre para min, pero claro, aquí está a comparación. O goberno que vos fai, que o cancro se reduce, e que malos son estes do outro lado, que miro que poñen as rotondas. Vostede cree que eso é serio? Eu creo que non, eu creo que non. Por tanto, os feitos desminten as súas palabras. Pero pois non me tome por parvo, De verdade que non me tome por parvo. Me dice que é un tema técnico e que se fai automáticamente. Home, que eu sepa, cando un proceso informático se fai automáticamente, se fai cun algoritmo. E alguén decide o algoritmo para que automáticamente salga o que quere quen fai o algoritmo. Porque eso funcionou así toda a vida. Eu levo toda a vida facendo programas e sei que o algoritmo se determina para que salga o que eu quero. E que, ademais, hai unha cousa que se chama semillas de algoritmo, que se non se cambia, sempre sai o mismo. Bueno, pois non me tome o pelo, Eso que me diga vostede que é automático, como se fora así unha cuestión aleatoria que non ten... Home, todos os algoritmos automáticos están determinados por alguén que decide que é o que quere que saia automáticamente, Salvo que sea outra cousa. E claro, este algoritmo é perfecto. É perfecto. Noticia de terrorismo, que mal están os radicais estes, que sempre hai un montón de radicais por todos lados, sí, sempre descardas. Noticia boa do goberno, noticia mala da oposición. O algoritmo é perfecto. Pero alguén o diseñou, Non é automático de casualidade. Por tanto, eu lle pediría que non me tome o pelo cando fale destas cuestións técnicas, non? E despois, que tampouco me tome o pelo cando me dice como se dá a noticia. Se recolle as queixas do señor Beiras. Pero non se pon o que decía él. Se pon unha persoa falando en off, interpretando o que decía él. E xa está ben. Xa está ben de que cando fala a oposición hai unha voz en off que diga o que facíamos. E, en cambio, cando fala o goberno, é o propio goberno quen fala polas súas verbas. Eu lle pido esa equanimidade. Dicir, é tan difícil ser ecuánime. E cando fala o señor Beiras, se poño que diga o señor Beiras, diga o que diga, e cando falan os demais tamén. E se poñemos voz en off, poñemos os dous casos. Non? Por tanto, eu lle teño que pedir que non me tome por parvo, que é verdade que eu son un tipo con moi pouca experiencia política, con dificultades para facer compresión de texto, pero algunhas cousas entendemos, e entendemos que aquí se nos está tomando pelo.